Son Pilar Astray, nacín en Mezonzo e cheguei a Santiago con 14 anos. O meu amor polo traxe empezou con 16 anos e lévame acompañando toda a vida, ao igual que o fixo a cidade de Santiago. Eu son Andrés Collantes, son socio da Asociación do Traxe Galego e quixera darlle as gracias hoxe a todas as premiadas e moi en especial a Pili por todo o que nos ensinou e por todo o que levo aprendendo dela durante 19 anos que teño. Pili, cal dirías que é a palabra que a xente te define máis? Eu creo que é a de xenerosa, traballadora e constante, sobre todo, moi constante. Para min Pilar é un referente, pero é tamén unha amiga. Quérolle moito por como é, pero sobre todo por todo o que fixo, pola asociación, por todos os socios e tamén por Santiago. Se tiveras que definir Compostela nunha frase ou nunha palabra, que dirías? Diría que é unha cidade acolledora e unha cidade que en cada recuncho de Santiago hai unha historia. Para min é unha cidade a que estou moi agradecida. Ti quen dirías que te influenciou máis? Que muller para ti foi unha gran influencia no teu eido profesional ou da tua familia? Pois eu definiría a miña nai, fíjate, diría a miña nai. Era nai de 8 fillos e ela foi moi loitadora, moi traballadora e era unha muller que nunca se rindeu. A min gustaríame saber que consellos lle darías ti ás mozas do hoxe. Sobre todo que se formen e que elas busquen a súa vida, que traballen para ser libres e que o camiño é tan importante como o seu destino. Bueno, Pili, pois gracias. Gracias non só por agora, que tamén por darme a oportunidade, senón por todos os anos na directiva de presidenta e como muller de Compostela por facer deste concello cada día un lugar mellor. Gracias por ese amor que tes hacia o traxe e que tantas veces o demostras vestindo o teu traxe e axudándonos a nós na asociación. Moitas gracias.